A idea, sobre todo, que teñen na cociña asiática é respetar o produto. Respetan moitísimo, é dicir, non transforman demasiado as materias primas. É igual que algo que facemos aquí moito, xa que temos moi boa materia. Así. Perfecto. Cortamos. Vou emplatar como tedes vos, moi parecido. Así. Os noodles, como se sabe cando están? O noodle é como unha especie de entramado, é como se fora unha tripa. É dicir, ten un principio e un fin, non está cortada nunca. Como se sabe cando está? O coller é que se empeza a romper un pouquiño. Sería así. Entón vamos a enfriala un pouco, por senón... Así. Outra opción moi boa, por exemplo, é cocer o noodle no propio caldo. Que pasa? Que faise bastante potente. É dicir, ao final, o cocelo no propio plato queda un plato moi potente. E así suavízase un pouco. Bueno, tiramos así co produto. Ao final, un pouquiño de rábano cru. O rábano cru que conseguimos é que trisque na boca. Ao final ten ese... vas encontrando así os bocadiños. O apio cru tamén ten uns toques así crujientes e frescos. O champiñón co propio caldo cocínase, é dicir, non necesita unha cocción moi grande. Entón, co propio calor do caldo, o verterllo xa estaría cociñado de sobra. Poñémoslle un toqueciño finiño de pepino e de calabacín. Así. E logo, unha parte que é a mellor, que sería, o que vos digo eu, que é do caldo, que queda un caldo espeso, moi melosiño, por iso digo que ten que ser moito tempo cocendo, e consíguese un caldo que teña moitísimos aromas diferentes. É moi fresco, é dicir, algo que podes tomar no brao, unha sopiña quente, e a verdad que refresca moito. Non sei se tedes algunha pregunta ou algo, ou simplemente... Nada, ninguna pregunta. Entón explico moi mal, nadie me entende, ou demasiado ben. Perdón? O nove da pasta é o noodle. Este teño no abaixo, por exemplo, é Biona. Esta é orgánica. É unha pasta orgánica e teñen un tanto de guisante como de arroz, guisante, arroz, espelta e trigo. Exactamente, é unha reducción. É dicir, o importante é que coza. É dicir, agora, por exemplo, aquí, claro, fixen máis que nada para que vexades os produtos que leva e todo tal, pero é un caldo que leva desde o xa maña a primeira hora, fervendo, reducíndose e tal. Por iso ten esa textura que é moi melosiña. Vese o caer, teño aquí cacharros, por iso vese o caer, por exemplo, que cae moi espesiña, porque iso consigue, as setas que lle bote soltan moita pectina, o pepino tamén espesa, a soja carameliza un pouco, entón todo axuda un pouco a texturizar a propia crema. Bueno, non sei que vos parece o plato. Ben, bueno, pois se queremos repetimos. Bueno, é unha cousa sencilliña que digo que pódese facer na casa, é dicir, son produtos que topas no supermercado tranquilamente. Non hai por que ir a tiendas asiáticas nin nada, porque
non hai necesidade. Ahora mismo, tanto nas tiendas locales como supermercados como tal, temos estes produtos tranquilamente. Hortas de aquí, ahora estamos empezando a plantar apio, hai pepinos, hai calabacís de aquí, tranquilamente. Podes sustituir, é dicir, os produtos poden sustituir todos. Iso é para gustos, hai xente que non lle gusta o pepino, o rábano, iso é moitísimo para gustos. Pero, bueno, eu creo que é un plato sencillo e que, bueno, é fácil de facer e diferente. Por moitas gracias por vir. Non son de moitas palabras. Se queredes... Moitas gracias a Alex pola súa mostra. Agora, a continuación, teremos a mostra de cociña de Davinia Rielo, do restaurante Catro Camiños.